A Xunta Galicia e Navantia teñen unha serie de compromisos que a Xunta está atendendo. A Xunta está invertindo máis de 5 millóns de euros conforme o comprometido para a modernización do Asteleiro. A Xunta está ponendo máis de 16 millóns de euros para a formación de máis de 3.500 traballadores, empregados ou desempregados para o sector naval. E corresponde, pois, a SEPI e a Navantia Fene Ferrol garantir estes momentos que se abren de incertidume neste Asteleiro, toda vez que o contrato con Australia finaliza a principios do próximo ano 2020, e toda vez que as fragatas non empezarán a construirse ata finais do ano 21, principios do ano 22. Por tanto, hai 2 anos de sombra onde non temos carga de traballo en Ferrol. Fene parece que se pode encarrilar cun contrato de eólica marina que podemos concretar nas próximas semanas, pero dende a Xunta de Galicia nos preocupa o futuro inmediato de Ferrol no que a Asteleiro se refire, porque temos 2 anos sin carga de traballo. Por conseguinte, eu espero que este período de incertidumbre e este período sombra no que se vai a meter o Asteleiro de Ferrol Navantia teñamos unha proposta concreta para ter carga de traballo ata que se inicien as fragatas aproximadamente no ano 22.